Rape, raya ou camarón protagonizarán o verán na comarca. Basoñas Mar conta con ofertas para que a xente se anime a consumir peixe e marisco durante todo o ano. O produto do mar é clave na comarca do Barbanza, aínda que segundo os datos recollese que a nivel nacional o seu consumo caeu nun 30%. O verán preséntase con boas expectativas de cara á venta do peixe e do marisco, polo que tamén se prevé que aumente o seu consumo. Nos dos nosos barcos son os proxectos principales, que sería a raia, a maruca, o rape, que é o noso principal produto que traballamos moi ben. E despois temos un poquinho de todo, un pouco de gallo, despois temos merluza, podemos ter rapantes tamén, que tamén os traballamos moi ben. E en canto ao marisco, pois temos bogavante, temos cigala, temos o camarón cocido, que o traballamos moi ben. E, bueno, de cara ao verán está moi ben o camarón cocido e o langostino cocido, que solo descongelar a comer, e son produtos que sempre traballamos moi ben. Xa que dúas épocas do ano destacadas para o sector son o verán e o Nadal, nas que tamén hai produtos moi demandados. Os clientes suelen responder máis no verán, na época de verán, que hai máis movimento, tamén hai máis festas, entonces sempre se traballa mellor. E na Navidades, pois, é a celebración estrella do ano, como todos os anos. A cigala é un dos nosos principales produtos que traballamos directamente de Irlanda, é toda congelada a bordo, temos varios tamaños, como sempre, temos unha económica de 9,99 que está moi ben, e despois traballamos, imos subindo de tamaños e de precio. O camarón de Irlanda tamén o traballamos moi ben, que é moi parecido aquí ao da ría, o boi, que sempre nos sale moi chiño, todos son femias seleccionadas. E despois temos un poquinho de todo, temos despois marisco de día a día, como pode ser o camarón cocido, o gambón e o langostino banamei. Tampouco faltan o mexillón, o berberecho ou mesmo zamburiña. A xente que acude a mercar fíxase moito nos prezos, xa que hai produtos que subiron o seu valor. Sen embargo, Vila precisa que intentan mantelos estables sempre que poden. Hai precios que non variaron en todo o ano, e intentamos facelo o mellor posible mantendo precios. Despois sacamos ofertas todas as semanas para intentar, pois eso, axudar un pouquiño máis. Temos produtos económicos, como pode ser un rapante a 4,95, como pode ser un salmonete, que tamén o temos a 4,95. Temos varios produtos aí que están moi ben de precio e que están moi bons. Apunta que os clientes responden moi ben ás ofertas a pesar de que se incrementan os gastos en xeral. Agora mesmo, de feito, temos de oferta unha ventresca de bacalao sin espiñas que está moi ben e que estamos movendo moi ben, que temos 6,95 e é un reclamo para os nosos clientes. A chegada do verán agarda que tamén inflúa de forma positiva nas ventas dos produtos do mar.